Ribadavia acolleu hoxe o segundo Congreso Nacional da Escola Rural, contando con 300 asistentes de toda España e cun amplo programa para reivindicar o papel fundamental do ensino no rural, funcionando como axente clave do tecido educativo, pero tamén como elemento vertebrador da sociedade e de cohesión territorial e familiar. Galicia é un exemplo en apoio e desenvolvemento da escola rural, o entendemos como un factor que favorece a equidade, que favorece a igualdade de oportunidades, e os últimos datos que temos encima da mesa nos din que Galicia funciona como un distrito educativo único. É dicir, un alumno que viva nunha zona rural ou nun centro educativo do rural ten os mesmos proxectos, os mesmos programas e o mesmo acceso aos recursos educativos que un alumno dunha cidade, e o máis importante, os resultados educativos son moi semellantes. Participaron 40 centros educativos de todo o territorio nacional. A implicación destes centros busca difundir o valor da educación rural e a súa aposta pola innovación e a integración en todas as dimensións do ensino, traballando así en favor da igualdade de oportunidades. Durante este encontro, un total de 29 centros galegos tiveron un protagonismo especial, participando en conferencias, feiras e talleres de boas prácticas. Creo que é un factor de xustiza social apoiar ao ensino rural. Temos problemas, obviamente, vencellados fundamentalmente a crise demográfica, vencellados tamén a necesidade de aproximar o servicio a un sistema de asentamentos tremendamente distribuído polo territorio, pero a Xunta de Galicia dende sempre ten feito unha gran aposta polo ensino rural, entendendo que é básico para a nosa Galicia e é básico para todas as persoas, con independencia que vivan onde vivan, todas as persoas poidan ter acceso a un servicio educativo de calidade.